Ellos son los creadores de Mataría. Mataría pero con humor, Mataría, por exemplo. Polo que mataría Pedro Brandariz. Esa serie, como se chama, está en Mataría. Mataría, bueno, dixen serie, microserie Mataría. Mataría, microserie. Eu mataría por saber cal é a orixe deste proxecto. Pero facémolo cun novo capítulo de Mataría. Que pasaría se un personaxe normal e corrente como calquera de nós vai matando as persoas repunantiñas desas que che fan a vida imposible? Pois que se a idea cae nas mans de Pedro Brandariz e de Javier Seoane, crearían desde logo unha webserie de éxito. Teníamos a idea de facer algo e a solución hoxe en día é subilo a redes, non? Pronto empezou a xente a darnos ideas, non? De eu mataría a este. Eu mataría xente que crea parodias. Eu mataría. Comezamos facendo 2 capítulos por día, incluso, máis rapidiños. E logo despois, tras a pandemia, tivemos que facer unha dirección case por WhatsApp. E eu sei que lle mandabas storyboards aquí a Pedro. Contame eso dos debuxos. Ao principio debuxaba, pero logo xa, a ver, que tamén tiñamos un ritmo, cada 3 días estamos pensando a idea, grabando, montando. Empezamos a gravar dentro da nosa casa. Pronto volvimos, cuando se pudo, ya a las grabaciones presenciales. Unha cousa é ter a idea, o guión, pero todo o traballo que te está por atrás é super importante e aparte que é rapidísimo, este home vai contra o reloxo, a veces gravamos unha pola tarde o capítulo e a noite só temos pegado. Alguén se rebotou? Alguén protestou? Sí, mira, os taxistas. Os taxistas. É verdade. Se indignaron os taxistas e o cal ten a súa parte positiva porque é un dos capítulos máis vistos. Moitos capítulos que nos subíamos ás redes, logo, por exemplo, programas da TVG ou tamén os emitían, non? Por exemplo, a revista e tal. E lipísimo fregado algún coste que esa xefa debería de estar para berrar a 1,5 metros, 2 metros, que xa chegou demasiado. Ou máis, Ou máis, sí. Non debería estar aí, realmente, non? Ahora estades camiños Mestre Mateo. A ver se chegamos a estar nominados. Tamén molaría non estar nomeados e gañar. As finalistas a mellor serie web son Mataría, de Dinamo Produccións e Javi Seco. Que nos fan falta este tipo de sketch, humor para reírnos desta situación. Es divertida, dinámica y muy fácil, muy sencilla de ver. Pero isto vale para matar xente, quero dicir eu. Humor en pequenas doses en Mataría.